gosto mesmo de escribir algo. Foi agora un ano que comezamos a organizarnos e nos organizamos co objetivo de ser unha formación en continua formación e crecemento. Pese a nosa xuventude non faltan compañeros máis veteranos ao noso lado, que de alguma maneira aportan a xeración máis nova esa base de experiencia necesaria en calquera objetivo político e que no caso da nosa agrupación contrasta coa vontade política e a forza da xuventude farta de esperar. A realización de foros participativos sobre economía e emprego e sobre transporte, este último tan importante xa que carecemos dun transporte digno, conforman o noso traballo nestes meses, no que aumentamos en 20 persoas o número de afiliados e fixamos os obxectivos a curto prazo, organización interna, distribución de traballo, apoio ás movilizacións e preparación de eleccións municipais. As eleccións municipais son fundamentais para a Esquerda Unida e nós vamos a por todas. Sabemos que temos posibilidades de sacar concelleiros e que a nosa xuventude, xunto a unha forma de facer política afastada da concepción tradicional, está a surdir efecto. Mostra diso é a asistencia aos foros, coa media de 35 persoas, e as reunións semanais, nas que ás veces participa xente allea á organización para suxerir ideas, apoiar proxectos ou simplemente deixar constancia das súas necesidades como cidadán. Por outra parte, pensamos que é oportuno aclarar que o traballo social pode ser realizar dende dentro e dende fora das institucións. E isto é algo que Esquerda Unida ten que ter claro pasadas as municipais. As actividades para a xuventude, os foros participativos, concertos, poesía na rúa, o arte en todas as súas expresións e todas aquelas actividades de baixo custe teñen que estar presentes nas nosas asendas dentro ou fora do poder, demostrar a xente que Esquerda Unida non se move por outros intereses que perseguen outros políticos, que non pensan no ben común senón no seu propio. Para ser a alternativa política temos que facer unha profunda autocrítica, ser conscientes do cambio da nosa realidade e ser capaces de artellar unha alternativa política que case cos valores da sociedade civil de esquerda. Tasas impositivas altas para os que máis teñen, igualdade de dereitos entre homes e mulleres, garantir a vivenda protexida, protexer os nosos espazos naturais. Falo de ir rompendo todas esas barreiras que día a día nos afastan dun mundo onde quede algo de solidaridade ou paz. A realidade de Gondomar ven precedida de escándalos de corrupción, escándalos urbanísticos, unha moción de censura, unha nula renovación política nos partidos, rifirrafes persoais entre os propios políticos, impagos, subvencións perdidas e, sobre todo, desinterese cidadán. Por outra banda, a crise deixa 1.500 parados no noso concello en 2010, por non falar de 1,5 millóns de euros que debe o concello. Como poden escoitar, son moitos os motivos para ser exixentes con nós, xa que o escenario político nas municipais en Gondomar vai a ser moi disputado. Nos optamos polo respeto ao resto de formacións políticas, pola participación na vida política da xente máis nova e por unha renovación política máis que necesaria. Sen máis pola nosa banda, moita sorte a todas as agrupacións. Saúde e República. José Villar Ballesteros.